Agora deixovos con un pequeno adianto da nosa comedia. Falúas Flying Circus. Benvidos ao Hospital de Sobreactuación Luis Acuestas. Nesta antiga e venerable institución levamos décadas na vanguarda no tratamento de actores con algún problema de sobreactuación. Ser ou non ser? A base de paus fun curado da sobreactuación que sufría. A base de pausa. Deu resultado? Sí, totalmente. Recomendo a calqueira que sufra de sobreactuación, paus. Cúrase todo. Tienen un humor que todavía no ha sido superado, yo creo, en algunos aspectos. Y bueno, es humor inglés, irónico, es humor inteligente. Son todos ilustrados de Oxford University Press. No lo de Press no es, pero bueno. O humor dos Monty Python é bastante surrealista e, non sei, tampouco é que poidamos decir que queiramos transmitir algo en concreto, máis que diversión, non ser demasiado serios. Lle gusta eso de ver un montón de personajes diferentes ou que o mismo actor pois que pode facer moitos papeles. Eu son un pouquiño un rexidor que sale de vez en cando a facer así un pequeniño número cómico. Levo 4 días, 2 ou 3 ensaios, a ver se aplaude moito a xente. Son un barbeiro que non lle gusta cortar o pelo, máis que nada dedicas a asesinar aos seus clientes, porque en realidad o seu pasatempo de verdad é ser leñador e cortar árboles por aí polo monte adiante. Son un leñador, non estou mal, durmo pola noite, traballo como un can. Un leñador non está mal, durme pola noite, traballa como un can. Corto toxeiras, madeira de cerdeira, recollo amorodos. Corto toxeiras, madeira de cerdeira, recolle amorodos. Todos cantades, bailades, pero facedes de todo, facedes rir. Sí, bueno, eso é porque o pasamos ben e o que nos motiva a facer de todo e a que nos salga máis ou menos o que nos propoñemos. Pinto corazóns no meu balcón co nome dun varón. Pinto corazóns no seu balcón co nome dun varón. Un leñador non está mal, durme pola noite, traballa como un can. É para rir, Sí, a ver, tamén somos bastante irónicos e mordaces, ninguén se salva, sempre hai unha cousiña para cada un. Hai algún momento que decides que está pasando aquí, pero logo todo se pecha dunha maneira bastante elegante, así que creo que o público vai a pasar moi ben. Es para todos los públicos. Lo que pasa que, bueno, he de avisar, el humor de los Monty Python o gusta o no gusta. Non hai términos medios, O público que veña ten risas garantizadas, diversión e moitas sorpresas. Ya lo veréis, De verdad, no tiene pérdida. No tiene pérdida.